Ola, cascarilleiros, iniciamos unha curta serie de vídeos moi breves sobre como utilizar siglas, acrónimos, símbolos, porque o noso director de marketing di que a xente adoita confundirse ao escribir estes elementos e di que non lle gusta nada isto. Por lo tanto, imos ver se con esta serie conseguimos axudarvos a que non cometades máis erros neste campo. Comezamos. Dimos en chamar esta serie Como escribir sen escribir, aínda que en realidade podería terse chamado Como escribir sen escribir de todo, xa que o que imos tratar é como podemos representar gráficamente unha palabra sen escribilo ao completo e deste xeito aforrar espazo ou ser máis rápidos a hora de reproducir unha idea. Imos comezar polas siglas. As siglas son formacións léxicas nas cales empregamos as letras iniciais de varias palabras para abreviar o enunciado. Debemos escribilas en mayúsculas e sen puntos entre as letras. Por exemplo, para referírmonos á Unión Europea, utilizaríamos a mayúscula das dúas palabras, neste caso UE, e non UE en minúscula ou UE separado por puntos. Por outra banda, cando lemos unha sigla, as letras pódense silabear ou soletrear. Mais temos que facer un apunte. No caso do galego, cando temos unha sigla que remata en G e ese G se refire a Galicia, debe lerse como un acrónimo. De aí que para o Diario Oficial de Galicia utilicemos DOGA e non DOGE ou DOGE, que si poderíamos facer en outros casos. Outro erro habitual é utilizar as siglas en plural. As siglas non admiten plural, polo que son incorrectas formas que atopamos ás veces. A única maneira de expresar o número é mediante o artigo. De certo que algunha vez tedes visto as ONGs ou ONGs rematado en S ou duplicando as iniciais. Isto non é correcto nas siglas. O que teríades que dicir sería as ONG. Non está mal, non? Pois agardamos que con isto teñades un pouco máis claro como utilizar as siglas e continuaremos noutro vídeo cos acrónimos.